Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos adiante ca información nesta xornada de mércores, día 17 do mes de xuño. Estamos na radio, na televisión municipal de Cerceda e hoxe falaremosles de festas. Este sábado 20 hai festas en Queixas. Tamén estamos nos últimos días para comunicar as fogueiras do San Xoán. O venres será o último día. Falaremos de festas en Xesteda, de San Pedro, para dentro de 2 semanas, e tamén de un xantar veciñal que se fai en Encrobas, a cargo da Comisión de Festas de Encrobas, e de unha excursión da Asociación de Veciños A Baixa. Falaremos das axudas á escolarización, tamén de que este sábado que ven, día 20, abre a piscina municipal da Silva. Se vai a realizar unhas probas de as sereas na presa de San Cosmade. De iso falaremos, como da escola infantil, en este caso hai que formalizar agora a matrícula a todos os que lle foi concedida, e tamén hai que formalizar a praza nos cursiños de natación para a próxima temporada. A ITV de Maquinaria Agrícola vai a estar o mes que ven aquí en Cerceda, en concreto na Silva. Continúa aberto o programa de Benestar en Balneario e tamén falaremos do Inserso, que abriu o prazo para anotarse. Falaremos de un torneo de fútbol internacional que haberá este fin de semana, de fútbol base, que haberá este fin de semana no Roxo, da recollida de lixo voluminoso o próximo venres da semana que ven, último venres de mes, se poderá depositar lixo voluminoso e pecharemos co tempo, donde as previsións para mañán seguiremos con un tempo con temperaturas veraniegas, altas, en canto quenta o sol, pero tamén posible de algunha brétema. Como decíamos ao principio, esta fin de semana, este sábado, día 20 de xuño, son festas en Queixas. Son as festas do Carmen en Queixas, e logo terán continuidade no mes de setembro, cas súas festas grandes 4, 5 e 6 de setembro. A Comisión de Festas de Queixas para este sábado, día 20, preparou o seguinte cartel. A 1 da tarde haberá misa na honra Virxen do Carmen. Ás 2 da tarde, sesión vermú co dúo Deluxe, e a partir das 10 da noite, verbena co dúo Deluxe e a Orquesta Alianza. Unha xornada, un día ao sábado de festas en Queixas que, insistimos, a Comisión de Festas preparou e ademais está intentando reseguir pedindo a colaboración dos veciños para organizar estas e as festas grandes que serán en setembro. As fogueiras do San Xoán, as cachelas, que serán na semana que ven, do martes para o mércores, teñen que, todos aqueles que queiran facer fogueiras no San Xoán, teñen que comunicalo previamente. Teñen que facelo no Concello de Cerceda. Na terceira planta, nas oficinas de Medio Ambiente, poden facelo por correo electrónico na dirección medio.natural@cerceda.es ou por teléfono marcando o 881 04 67 76. É obrigatorio para poder facer as fogueiras comunicalo previamente. E para facelo no Concello de Cerceda teñen como data límite este venres que ven ás 12 do mediodía, rematará o plazo. Venres, día 19, este venres, ás 12 do mediodía, remata o plazo, data na que se remitirá a listaxe á Consellería de Medio Rural. No Concello únicamente se recollen solicitudes para a noite do San Xoán, do 23 ao 24 de a próxima semana. Fora desa data, se queren facer algunha fogueira, deberán solicitar permisos de queima chamando o teléfono 012. E logo a seguinte semana hai festas en Xesteda. A Comisión de Festas de Xesteda organiza para o sábado 27 as súas festas na honra ao San Pedro. Haberá no cartel misa solemne a 1 da tarde na honra a San Pedro. Logo a actuación do grupo O Son do Fol e na sesión vermú estará a cargo do trío Alborada. Pola noite do sábado 27 haberá verbena a partir das 11 a cargo do trío Alborada e o dúo Deluxe. Estos serán os festexos en Xesteda, lembren, sábado 27 de xuño, San Pedro.
En a parroquia de Encrobas organiza a Comisión de Festas un xantar veciñal. O próximo domingo 5 do vindeiro mes de xullo, en Pontoxo, en Encrobas, a Comisión de Festas de Encrobas organiza un xantar veciñal. Xa se poden anotar todos aqueles que estean interesados. Haberá pulpo a fartar, churrasco, postre, café e chupito, precio para adultos de 39 euros, nenas ata 12 anos, 18 euros e menos de 6 anos será gratuito. Hai de prazo para anotarse ata o día 30 deste mes de xuño, ata que remate este mes de xuño poden anotarse con calquera dos membros da Comisión de Festas de Encrobas. E máis actos de asociacións, a excursión da Asociación dos Veciños de A Baixa de Cerceda será de novo no mes de agosto. O sábado, día 1 de agosto, a Asociación de Veciños A Baixa de Cerceda organiza a súa excursión anual e será polas Rías Baixas. Van a visitar a illa de Ons, van a xantar no Hotel Europa de Cambados e visitarán a Feira do Albariño e pola tarde visitarán o Mosteiro de Armenteira. O precio é de 65 euros por persoa, que incluye todo. Eso sí, só haberá un autocar, así que deben darse presa para inscribirse. Poden facelo por teléfono no 659 487 897 659 487 897 de Óscar ou con calquera outro membro da xunta directiva. A parte de Óscar poden contactar con Alicia ou con Monse. Máis temas, falamos das axudas á escolarización. O Concello de Cerceda volveu a convocar as axudas municipais para a escolarización para o próximo curso escolar 2026-2027. Foron publicadas as bases polas que se rixe esta convocatoria de axudas e que poden consultar na páxina web municipal ou no rexistro na planta baixa. O plazo para solicitar as axudas á escolarización remata o 22 deste mes de xuño, remata a semana que ven. Se subvencionan aqueles estudiantes que cursen estudios de infantil, segundo ciclo, primaria, secundaria, bacharelato, ciclo formativo grao básico ou grao medio. Se subvencionan gastos derivados de libros de texto, de material escolar ou de vestuario básico. Si queren máis información, poden acadala no Departamento de Servicios Sociais, no teléfono 981 68 60 68 polas mañáns ou presencialmente na terceira planta da Casa do Concello. Este próximo sábado, día 20, abre a piscina municipal da Silva. Xa está todo preparado para que este sábado, día 20, abra a piscina municipal da Silva e vai abrir todos os días ata o 6 de setembro. O horario é de 2:30 da tarde ata as 8:30. De 2:30 a 8:30, todos os días, ata o 6 de setembro, abre a piscina municipal de A Silva. Hai un teléfono co que poden contactar tamén, que é o 981 68 50 36, se teñen algunha dúbida. Esta vez, o Concello de Cerceda vai aplicar unha taxa de 2,5 euros ata de agora. Era gratis acudir á piscina municipal da Silva, pero agora vai a poñer unha taxa de 2,5 euros por día para usar a piscina da Silva. Decirlle que a piscina será completamente gratuita para todos aqueles que estén censados no Concello de Cerceda, os que se lles entregará un carnet de acceso específico. Falamos de unhas probas das sereas na presa de San Cosmade. O próximo xoves da semana que ven, día 25 de xuño, ao longo da tarde, sobre as 5 da tarde, se van a realizar unhas probas das sereas da presa de San Cosmade, que no caso de producirse un incidente grave actuaría como elemento de aviso á poboación. Esta proba vai a servir para avaliar o seu correcto funcionamento, así como dar a coñecer o seu son aos cidadáns máis aló desas sinais acústicas. A actividade dos veciños non se verá afectada e poden continuar cas súas actividades habituais. Lembren, seguiremos avisando nos próximos informativos que o xoves día 25 de xuño ás 5 da tarde, probas nas sereas da presa de San Cosmade. Máis temas. Agora falamosles dos admitidos na escola infantil Os Pillavans para o vindeiro curso escolar. Agora teñen durante estes días, ata que remate o mes de xuño, ata o 30 de xuño, teñen de prazo para formalizar a matrícula
En este caso, 3 plazas foron otorgadas de 0 a 1 anos, 28 plazas de 1 a 2 anos e 20 plazas de 2 a 3 anos. Hai, en este caso, todo o que resta deste mes de xuño para formalizar a matrícula. A documentación que deben presentar teñen que facelo no Rexistro Xeral do Concello polas mañáns de 9 a 2, cunha confirmación da matrícula, un contrato debidamente asignado, certificado médico e DNI das persoas autorizadas para recoller o menor na escola. Se teñen algunha dúbida, poden poñerse en contacto cos servicios sociais, no 981 68 60 68. E para os cursiños de natación para a próxima temporada tamén estamos en plazo para formalizar a plaza que lle foi concedida, tanto os que manteñen as plazas como os que solicitaron nova plaza. Agora teñen que, ata o día 30 de xuño, formalizar esa plaza. Teñen que facelo de xeito presencial polas mañáns de 9 a 2 no Concello de Cerceda no Rexistro, ou poden tamén facelo pola sede electrónica na web municipal www.cerceda.org. A ITV de Maquinaria Agrícola vai a estar en A Silva o mes que ven. Si vostede está pendente de pasar a maquinaria agrícola, pasar a ITV da súa maquinaria agrícola, que sepa que pode facelo do 27 ao 31 de xullo no campo da Feira das Nenas da Silva. Si queren solicitar cita, poden chamar por teléfono o 981 22 80 80 ou a través da página web sicitv.com no programa ou no apartado de cita previa. E o programa de benestar en balnearios continúa aberto e sabemos que hai veciños que sí se suman a esta actividade de saúde para a xente maior. A Xunta volveu a poñer en marcha o programa de benestar en balnearios, unha experiencia de lecer e saúde destinada aos maiores galegos. Son estadías de 10 días en réximen de pensión completa, aloxamento, almorzo, comida e cea, a escoller entre 15 balnearios de Galicia. As quendas van dende o 15 de xullo ata o 31 de decembro. Vai dirixido a persoas maiores de 60 anos ou pensionistas maiores de 55. O prazo de inscripción vai a estar aberto ata o 27 deste mes de xuño e se queren ter máis información poden chamar ao 981 68 60 68. Recordamosles tamén que o Concello de Cerceda organiza uns campamentos de verán para a conciliación da vida familiar e laboral. O prazo remata na xornada de hoxe. Vai dirixido a nenos e nenas escolarizadas ata 14 anos. Como decíamos, se ofertan varias quendas do 25 de xuño ata o 2 de setembro. O horario será de 9 da mañán a 2 da tarde e haberá un horario ampliado de 8 a 3 da tarde. Van a realizar actividades varias, incluídas visitas ao parque acuático e terán merenda a media mañá. Haberá un en Cerceda que será no Centro Cívico e na Polideportiva e outro campamento na Silva que será no local social e no colexio. O Inserso volveu a abrir o programa de turismo para maiores para o vindeiro ano 2026-2027 para a próxima temporada. O Inserso abriu o programa de turismo para a temporada que ven con casi que 1 millón de plazas. Hai plazas na zona da costa peninsular que ofrecen estadías de 10 a 8 días en Cataluña, Andalucía, Región de Murcia ou Comunidade Valenciana e as estancias en archipiélagos Canario ou Balear tamén entre 10 e 8 días, así como turismo de escapada, circuitos culturais de natureza, capitais de provincia e cidades de Ceuta e Melilla de 4, 5 ou 6 días. Os precios dependen do destino e da duración da viaxe, oscilan entre os 130 e os casi que 550 euros e para as Illas Canarias. Se mantén a tarifa reducida de 50 euros por plaza para aquelas persoas que teñan ingresos baixos. O Inserso subrayou o impacto positivo que este programa de turismo ten non só sobre o fomento da vida activa e social das persoas maiores, sino tamén na xeración e mantemento de emprego. O programa, insistimos, vai destinado a todas aquelas persoas que se incorporan por primeira vez ao Inserso. Os que xa están anotados no Inserso, pois xa recibirán na casa a información. Esta fin de semana hai un interesante torneo de fútbol internacional
Alevín e Benxamín de fútbol base. Cerceda se convertirá así nun referente do fútbol base peninsular. Esta fin de semana no campo municipal das instalacións deportivas do Roxo acollen tanto sábado como domingo o torneo internacional Sub-9 e Sub-11 Cup. Hai canteiras do noroeste de España e de Portugal. Danse cita no noso concello equipos como o Deportivo, o Celta, o Porto, o Sporting de Braga, o Real Oviedo, o Vitoria de Guimaraes, entre outros. Por suposto, equipos da Bisbarra, da Coruña e o Atlético Cercedense. As entradas están á venda xa, se queren, anticipadamente na web tadisport.com. Haberá comida, xeados, cantina e sorteos con premios durante toda a fin de semana. As entradas tamén poden sacalas ali mismo. Se presentou isto esta semana a cargo do alcalde Juan Manuel Rodríguez, o concelleiro de Deportes Óscar Golán, e tamén estaban Adrián Cajigao e Diego Martínez, que son os responsables da empresa Tadi Sport, encargada de organizar esta competición sábado e domingo no Roxo. Máis temas, esta semana que ven é último venres de mes, polo que haberá recollida de lixo voluminoso. O Concello de Cerceda presta un servicio de recollida de residuos voluminosos aqueles que non se poden depositar nos colectores da rúa polo seu tamaño ou polas súas características. Esta recollida realízase os últimos venres de cada mes. O venres que ven, 26 de xullo, corresponde ao último venres. E se alguén quere utilizar este servicio, debe de chamar previamente o teléfono da empresa concesionaria 981 69 30 72 ou o teléfono móvil 616 167 131. Para facer uso deste servicio deben de chamar previamente e indicar o lugar e a cantidade de lixo que van a depositar. En calquera caso, ese lixo non poderá depositarse antes do día da recollida, só antes das 7 da mañán do mismo día da recollida. Queda prohibido depositar residuos voluminosos con máis antelación. Por último, pechamos co tempo para mañán. Non agardamos cambios para mañán xoves. Galicia continuamos nunha situación intermedia entre altas presións situadas en Centro Europa e as borrascas que entran polo Atlántico, aínda que haberá certa inestabilidade. Comenzaremos mañán a xornada con bancos de néboa, especialmente no litoral, e co avance do día quedaremos con ceos con nubes de tipo medio alto, con posibilidade de algún chubasco de carácter treboento ao leste das provincias de Lugo e de Ourense. As temperaturas mínimas quedarán sin cambios e os valores máximos van a sufrir un lixeiro ascenso, especialmente na mitade oeste. O vento vai a soprar frouxo de condición norte-noroeste en xeral. Pois co tempo rematamos o informativo. Gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos. Na televisión está Manuel Eirís, na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.